febrero del 2025. Ya, sí. Aprobación del acta de la sesión del 5 de febrero 2025. Partido Popular. A favor. Partido Socialista. Bloque Nacionalista Gallego. A favor. Por Viveiro. A favor. Pasamos al segundo punto de la parte resolutiva, aprobación del acta de la sesión de moción de censura del 7 de marzo del 2025. Partido Popular. A favor. Partido Socialista. A favor. Bloque Nacionalista Gallego. A favor. Por Viveiro. A favor. Punto 3 proposta de alcaldía de nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados. Bueno, todos tedes o documento, non sei se queredes que lea absolutamente todos os consellos escolares donde están representados todos e cada un dos concelleiros. Non sei se é necesario, leo todo. É necesario, non sei se... Pasamos. Entendo que se aproba ou non, sí? Por unanimidade, sí. Punto cuarto, proposta da alcaldía de modificación e creación de comisións informativas. Bueno, proponse modificar o acordo de creación das seguintes comisións informativas permanentes, quedando establecidas da seguinte forma: Comisión Informativa de Economía e Facenda, Comisión Informativa de Urbanismo, Infraestructuras, Obras, Medio Ambiente e Medio Rural, Comisión Informativa de Cultura, Muller, Igualdade e Xuventude, Comisión Informativa de Benestar Social, Comisión Informativa de Desenvolvemento Local, Comisión Informativa de Educación e Deportes, Comisión Informativa de Comercio e Consumo. En segundo lugar, manterase a creación da Comisión Especial de Contas, manterase tamén en terceiro lugar a creación das comisións informativas especiais, a Comisión Informativa do Plan Xeral de Ordenación Municipal. No cuarto punto, manteremos a creación da mesa de contratación permanente, constituir a mesa de contratación para todos os expedientes, constituir a mesa de contratación nos procedementos nos que a súa constitución sexa potestativa por órgano de contratación e composición da mesa de contratación. Aquí aparecen reflexados todos e cada un dos vogais dos diferentes, bueno, representantes, non?, dos diferentes grupos e tamén todos e cada un dos vogais como membros de persoal municipal. Manteremos tamén a creación da Xunta de Voceiros e manteremos os acordos adoptados ao respecto da periodicidade das sesións ordinarias das comisións informativas permanentes. Tamén manteremos o acordo adoptado ao respecto da constitución das comisións informativas permanentes especiais, así como da Comisión Especial de Contas, que se axustará á presidencia das mesmas, que corresponderá á alcaldía, estarán integradas por un concelleiro ou concellera de cada grupo, a adscripción concreta a cada comisión dos membros da corporación que deben formar parte da mesma representación de cada grupo realizarase mediante escrito dirixido á alcaldía, do que se dará conta ao pleno. Oitavo, manteremos o acordo adoptado respecto da Xunta de Voceiros, que estará composta polo voceiro ou voceira de cada grupo. As reunións da mesma celebraránse segundo dispón o ROM. Apróbase? Partido Popular. Sí. A favor. Partido Socialista. A favor. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Por Viveiro. A favor. No punto quinto, proposta da alcaldía de determinación dos cargos a desempeñar en réxime de dedicación exclusiva e aprobación de contías retributivas. Neste caso, a proposta de que se trae ao pleno da corporación, a alcaldía e a concellería con delegación especial en contratos menores e servizos e brigada de obras e parques e xardíns terán dúas sendas dedicacións exclusivas. A retribución salarial será a alcaldía 59.000 euros de retribucións brutas totais anuais a percibir en 14 mensualidades. A Concellería Delegada de Obras e Parques e Xardíns, 25.500 euros de retribucións brutas totais anuais a percibir en 14 mensualidades. As retribucións actualizaranse anualmente segundo se establece na lei e o cuarto, o presente acordo será publicado no Boletín Oficial da Provincia e notificado aos membros da corporación que ocupen os cargos para os que se establece o seu desempeño en réxime de dedicación exclusiva e parcial. Aos efectos da manifestación, no seu caso, da aceptación expresa de dito réxime de dedicación exclusiva e parcial. No suposto de aceptación, a mesma deberá comunicarse ao pleno da corporación na seguinte sesión. Para a aceptación deberá presentarse a documentación acreditativa. Esta proposta vén acompañada por un informe da secretaria municipal e por outro da interventora, que paso a ler a continuación. De acordo ao previsto no artigo 6.7 do capítulo 2, medidas de carácter retributivo do persoal ao servizo do sector público do Real Decreto Lei 4/2024 do 26, polo que se prorrogan determinadas medidas para afrontar as consecuencias económicas e sociais derivadas dos conflitos en Ucrania e Oriente Próximo, se adoptan medidas urxentes en materia fiscal, enerxética e social, corresponde aplicar o incremento retributivo dos membros das corporacións locais, segundo consta na publicación efectuada por parte do Ministerio de Facenda, ata a cantidade de 59.819,61 euros para concellos como o de Viveiro, cunha poboación de entre 10 a 20.000 habitantes. A proposta presentada contempla a modificación dos cargos a desempeñar en réxime de dedicación exclusiva, propoñendo a aprobación dos cargos de alcaldía e a Concellería Delegada de Obras e Parques e Xardíns a desempeñar en réxime de dedicación exclusiva. Dita proposta inclúe un número de dedicacións exclusiva, que son dúas, e unhas retribucións salariais 59.000 euros para a alcaldesa e 25.500 para o concelleiro delegado de Obras, que se atopan dentro do límite establecido pola lei. A contía anual proposta distribúese en 14 mensualidades e prevé a actualización anual desta retribución nos termos previstos na Lei de Orzamentos Xerais do Estado para o persoal ao servizo das entidades locais, sen que en ningún caso se superen os límites máximos legalmente establecidos para os cargos públicos. Proponse que as dúas dedicacións exclusivas, a da alcaldía e a da Concellería Delegada de Obras e Parques e Xardíns, teñan efectos económicos dende o seu nomeamento e aceptación, cumprindo os requisitos da compatibilidade e demais establecidos na normativa vixente, sempre que exista consignación adecuada e suficiente. A este respecto, existe consignación orzamentaria suficiente no vixente orzamento nas aplicacións 9120, 100 para o abono das retribucións propostas e 9120 16000 para o pago das cotas da Seguridade Social e para o cal se procedeu a facer a reserva de crédito co número de operación 22025 0002492. Polo anteriormente exposto, infórmase favorablemente á proposta da alcaldía. Partido Popular. A favor. Partido Socialista. Hola, boas tardes a todos e a todas. Dende o Partido Socialista nós vámonos a abster. Entendemos, abstémonos porque entendemos que é a mesma cantidade que estaba asignada pois no presuposto prorrogado, por tanto, non, como ben explicou a alcaldesa, non sobrepasa esa cantidade, pero sí, dende o Partido Socialista nos parece que é un pouco desproporcionada esa asignación, que o 70% de ese presuposto vai a parar ao soldo da alcaldesa, porque, bueno, entendemos que si hai dúas dedicacións que podían ser pois máis repartidas. É verdad que Viveiro, un concello como Viveiro, que é o concello pois máis o terceiro concello máis grande da provincia de Lugo, pois necesitaría máis dedicacións porque ten moitos servicios e necesita pois unha atención continua. É verdad que non se pode dende o punto de vista económico, pero tamén é certo que, bueno, pois que se podían repartir de outra maneira. Por tanto, nós vámonos a abster. Bloque Nacionalista Galego. Ben, boa tarde. Pois xa estamos de acordo efectivamente en que o Concello precisa de dedicacións de persoas liberadas con disposición de tempo para Para levar a xestión municipal somos conscientes que é moita e que require de moito esforzo e moito compromiso. Agora ben, consideramos que hai unha diferencia entre o que pode ser vivir da política e enriquecerse dela. Non é o mesmo manter un salario digno, acorde a unha responsabilidade pública, que utilizar os recursos municipais para asegurarse privilexios persoais. E decimos isto porque o aumento é de 15.500 euros respecto do anterior mandato, o que supón un salario de 5.000 euros ao mes. A diferencia que se está asignando, polo tanto, agora é considerable, moito máis do que cobraría a señora alcaldesa pois, no seu posto no ensino, que evidencia, evidentemente, pois unha decisión política basada no beneficio persoal máis que no servicio público. E por outra banda, sorprende tamén que o outro concelleiro con dedicación exclusiva vaia a percibir únicamente 2.000 euros ao mes, o sea, o que non entendemos é este desequilibrio salarial dentro do mesmo goberno municipal, polo que fai evidente pois unha falta de criterio e de xustiza na repartición dos recursos públicos. E por outra banda, tamén gustaríanos pois, que se aclare, porque o que non se entende é que o tenente de alcaldesa non vai a contar cunha dedicación. Preguntámonos como se vai a sustituir a alcaldesa en caso de que falte, porque ao non ter dedicación e manter o seu posto de traballo, pois como se vai a cubrir a señora alcaldesa cando estea ausente. Esperemos que teñan capacidade de resposta. Polo tanto, o que está claro é que vamos a estar atentos de que este salario que se está asignando no día de hoxe pois estea xustificado pola acción de goberno. Grazas. Por Viveiro. Ben, boa tarde a todas e todos. Nós vamos votar a favor desta asignación por dúas cuestións moi sinxelas. A primeira é que cumple a premisa do total, non? Que era que a asignación económica fora a mesma que no tempo anterior deste mandato. E nós non vamos entrar a valorar ao reparto das cuantías, igual que non o fixemos noutras ocasións. Eso xa é unha cuestión de cada grupo, e a asignación propia que fixo o Partido Popular, a que fixo o Partido Popular, nós na cuantía é a mesma que a anterior, por lo tanto vamos votar a favor. Queredes unha segunda rolda ou non? Sí? A mí me dá igual. Non? Ben, sí, eu, se me permite, por favor, facía unha pregunta na miña... Sí? Sí? Digo, facía unha pregunta na miña intervención, que é que es como se pode responder a alcaldía dentro do goberno, como teñen previsto cubrir as ausencias da alcaldía. É importante para os veciños tamén sabelo. Grazas. Vale, por alusións vouche contestar eu. En primeiro lugar, confío plenamente na saúde de Mariña. Espero que non teña que faltar moito ao seu posto de traballo. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, na política as decisións personales hai que respetalas. Eu adquirí un compromiso á hora de entrar na corporación municipal, de presentarme ás eleccións. Ao principio tocoume na oposición, dadas as circunstancias, tomamos o goberno e se me propuxo ser teniente alcalde, cargo que aceptei con moita honra e con responsabilidade. Por suposto que si por circunstancias a señora alcaldesa non puidera ejercer de alcaldesa, se aceptei o cargo, será porque me comprometo a facelo. Si cando dentro de 2 anos volve haber eleccións, se se dá esa circunstancia e eu no desempeño as miñas funcións como teniente alcalde, o pobo valora que hai outras posibilidades mellores que a que presente o Partido Popular na seguinte legislatura, pois asumimos a nosa responsabilidade de goberno. Sin rubor e sin preocupación ningunha. Non sei por que usted está tan preocupada e como genera esa opinión que se contradice en sí misma, porque acaba de facer unha valoración respecto ao reparto das dedicacións e ahora lle preocupa que eu non colla unha. Non entendo, a súa forma de pensar é un pouco difícil de comprender para a miña persona. Bueno, en todo caso, yo solamente sí que voy a hacer unas preguntas, si es, creo que se ha dicho aquí. A la señora secretaria y a la señora interventora, entiendo que estas dedicaciones exclusivas están dentro del margen de la ley, tal y como he manifestado y he leído, ¿vale? En todo caso, yo le preguntaré a mi compañero concejal de obras que está ahí sentado y es Vicente Vázquez Chao, que lleva la segunda, si está de acuerdo en el reparto que hemos hecho o tiene algo que decir. Este es. Y también le pregunto a Bernardo Fraga, que en este caso es el que ha puesto el límite, como debe de ser, a las dedicaciones exclusivas, si está de acuerdo con este reparto, que, como bien ha dicho, Estás de acuerdo, non, Bernardo? Xa dixen anteriormente, nós no reparto na cuantías non entramos, entramos na cuantía global, que é o que é a mesma que a anterior. Exactamente. Bueno, pues si la cuantía global es la que es, si la ley se cumple a rajatabla, y esos son los márgenes que están ahí, y mi compañero está totalmente de acuerdo, yo entiendo que todo lo demás sobra. Pasamos a la toma en consideración de la renuncia. Ay, perdón. Votamos. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Votos a favor, Partido Popular y por Viveiro, y abstenciones, Bloque Nacionalista Gallego y Partido Socialista. El punto 6 toma en consideración de la renuncia presentada pola concelleira doña Catalina Fernández Méndez. Bueno, non sei se vemos a Cati. Sí, está. Catalina. <laughs> Hola. Ay. Tiene... Desactiva ahora. Ui, no. Non ten o que Ahora, ahora. Ahora xa está. Ah, pero sigue con el... No se escucha. Cati, tes que abrir o micro, ti. Sí lo abrió antes. Espera, mándale un WhatsApp. Que non No. se oye. Para reactivar. Aí, está? Sí. Ahora, ahora. Sí. Perfecto. Aí vai. Moitas gracias. Hola, Cati, bienvenida. Muchísimas gracias. Bueno, creo que yo como alcaldesa evidentemente lamento que en mi primer pleno te vayas. <laughs> Gracias. Gracias. Espero que no haya muchos más, porque si no... <laughs> Bueno, yo si me lo permitís, sí me gustaría despedirme y deciros unas palabras a todos. ¿Puede ser? Sí, por supuesto, para eso estamos, venga. Genial, pues muchas gracias. Espero que sea cortito. Bueno, en este pleno pues os voy a comunicar mi decisión de presentar mi decisión de dimitir como concejal de este ayuntamiento al que le tengo muchísimo cariño. Esta decisión no ha sido sencilla, pero responde a motivos profesionales que me obligan a priorizar. Como médico, especialista en medicina interna, con ejercicio profesional en el Hospital de la Mariña, me enfrentaba a una carga de trabajo que resultaba completamente inasumible. Las guardias obligatorias, la prolongación de jornada constante, los fines de semana y la imposibilidad de conciliar la vida profesional con la personal hacían extremadamente difícil compaginar el ejercicio de la medicina con cualquier otra responsabilidad pública. No quiero dejar pasar esta oportunidad para señalar que la sobrecarga laboral no es una situación aislada, sino un problema estructural que afecta a todo el colectivo médico y fundamentalmente en el Hospital da Mariña. Muchos profesionales se ven obligados a marcharse, y no por falta de vocación, ni tampoco por aquello que nos dicen siempre, que no queremos venir a la Mariña, yo soy el vivo ejemplo de eso, sino que se marchan porque las condiciones laborales de los médicos son insostenibles y sin médicos, compañeros, no hay sanidad. Cuidar de los médicos es cuidar del sistema sanitario y, por tanto, cuidar de los ciudadanos. Así que animo a que pueda seguir habiendo manifestaciones públicas y a que desde las administraciones se defienda una sanidad pública y de calidad. En segundo lugar, quiero expresar mi sincero agradecimiento a todos los miembros del Pleno, personas normales que de manera altruista dedican su tiempo al servicio público, en un momento en el que la política está injustamente denostada. Ha sido un honor compartir esta responsabilidad con todos y cada uno de vosotros. Por supuesto, también mi gratitud a la ciudadanía por su confianza, por su cercanía y por recordarnos cada día para quien trabajamos. Ha sido un privilegio poder representaros. Por último, agradezco profundamente la confianza depositada en mí y el aprendizaje que esta etapa me ha brindado y continuaré desde mi labor como médico ahora en Vigo, defendiendo a Viveiro y defendiendo la sanidad pública. Solo me queda deciros a todos que muchísimas gracias, salud y suerte en vuestro desempeño. <laughs> Gracias por todo. Bueno, yo creo que gracias. Gracias, Cati, gracias por tu trabajo y, por supuesto, no me cabe la menor duda de que eres una verdadera profesional porque lo he vivido. Gracias, Mariña, por tus palabras. Gracias. Tenemos una conversación pendiente todavía. Claro que sí. Bueno, voy a dar la oportunidad, creo que a todos los portavoces, de dedicar unas palabras porque creo que se las merece, ¿no? Toda persona que dedica este esfuerzo y hace este esfuerzo, porque todos y cada uno, hablaba antes Martín, lo ponía en duda, bueno, alguna concejal, dedica muchas horas, no solamente trabajan para la política los que tienen dedicación exclusiva, sino que muchas veces los que no la tienen son los que hacen el verdadero esfuerzo, porque multiplican su trabajo profesional, con las horas que fuera de ese espacio le dedican al concello, ¿no? Al concello y, en definitiva, a todos los vecinos y a todas las vecinas. Por eso, a veces, como decía Cati, estar denostado es muy injusto, es muy injusto. Pero bueno, yo creo que Cati se merece ese reconocimiento y vamos a darle la oportunidad a todos los portavoces de que le dedique esas palabras que bien se merece. No sé si, Sí. Martín, ¿quieres sumarte? Sí, por favor. Bueno, Cati, me da mucha pena que hayas tomado esta decisión. Me parece que eres una persona que hacías mejor la política de Viveiro, dentro de otro prisma ideológico el que yo tengo, y te deseo mucha suerte en tu nueva etapa otra vez en Vigo y esperamos verte con frecuencia en Viveiro como suele ser habitual en ti. Seguiré, seguiré, claro que sí. Muchísimas gracias, Martín. Un beso, chao. Un besito. María, te toca. Bueno, pues nosotros, pues en nombre del Partido Socialista, pues primero darte las gracias por querer formar parte de nuestro equipo. Estuviste poco tiempo de concejala, y te perdemos doblemente como pues una gran concejala de Bienestar Social que fuiste, y como una médico, también como una gran profesional, que bueno, pues que yo creo que tus palabras las deberíamos de tener todos en cuenta por el tema de lo que estamos sufriendo, de los que están sufriendo los sanitarios y los pacientes en el hospital de Burela. Es el claro ejemplo, yo creo que no hay nada más que decir. Darte las gracias por formar parte de nuestro equipo, que estaremos, parece que es una despedida, pero nos veremos y estaremos en contacto. Muchas gracias, Cati. Muchas gracias, María, por haberme invitado a participar en tu proyecto y muchas gracias por haberme tenido siempre en cuenta. Bloque Nacionalista Gallego. Ben, pois efectivamente lamentamos que Cati abandone e que sexa precisamente por motivos profesionais. Eres exemplo de moitos compañeiros de profesión que tiveron que abandonar e marcharse, non? Buscar outro hospital, porque o hospital de Burela, pois, a falta de recursos que se está dando, pois, imposibilita de todas maneiras que poidades facer un desempeño profesional de calidade, non solamente son, pois, eso, as cargas de traballo, como comentaba, sino tamén a falta de recursos. E eu espero que neste tempo sexamos capaces de darlle unha volta a ese hospital para que podas volver e seguir na política municipal de Viveiro. Grazas. Moitas gracias a ti, Miriam. Moitas gracias por todo, polas túas palabras e por estar sempre do lado adecuado. Bernardo. Ben, pois nada, eu, Cati, de parte, bueno, do grupo de Proviveiro, darche as gracias polo traballo realizado durante todo este tempo na Corporación Municipal, que é pouco, é unha mágoa que te marches por as razóns que enumeras, porque eres unha gran profesional, xa nos conocemos de hai moitos anos, é unha pena porque sabemos que che gustaría máis seguramente vivir aquí que non volver a marchar a Vigo. É unha lástima que pola situación do hospital teñas que marchar, pero bueno, que teñas moita sorte e aquí te esperamos cos brazos abertos. Moitas gracias, Bernardo. Pois agradézovos moitísimo a todos que me teñades dedicado estas palabras nun pleno. Sodes un pleno de xente moi válida todos e cada un de vos e deséxovos que vos vaia moi ben. Penso que Viveiro merece un goberno que se esforce e eu penso que vades a ser capaces de facelo. Gracias a todos por apoiarme e gracias a todos por esta despedida. Ata sempre, eh? Esperámoste aquí o fin de semana. <laughs> Claro que sí. Chao. Chao, Cati. Chao. E pasamos á parte de control da acción de conta de resolucións da alcaldía. Bueno, de todas as resolucións eu marquei, bueno, a unha máis importante que xa é coñecida, que é o cese da. O cese do xefe da Policía Local, vale? Ese era un dos decretos que quedaban do mes anterior, creo que foi o máis relevante. Si hai algún que vos queirades que vos aclaremos, pois decide, pero entendo que ese era o máis relevante. Dación de conta número 2 da resolución da Alcaldía de revogación e nomeamento de membros da Xunta de Goberno e nomeamento de tenente alcaldía e concelleiros e concelleiras delegados. Unha resolución na que se modifica a composición da Xunta de Goberno local e cesa Miriam Bermúdez García, Jesús Fernández Fernández, Iria Cotelo Cociña, Lara Fernández Fernández Noriega, don Juan Ramón Martínez Castro. E noméase como membros da Xunta de Goberno local aos seguintes concelleiros: Martín Vale Cobo, Domingo González López, Pablo Varela Sánchez, Sarai Ventura Fernández, Erea Rivera Vázquez. Modifícase o nomeamento de tenentes de alcaldía deste concello do seguinte xeito: cesan como tenentes de alcalde Miriam Bermúdez García, Jesús Fernández Fernández, Iria Cotelo Cociña, Lara Fernández Fernández Noriega e Juan Ramón Martínez Castro. E noméase como tenentes de alcaldía a Martín Vale Cobo. Modifícanse as concellerías delegadas do seguinte xeito: revógase a totalidade de delegacións actuais efectuadas no presente mandato, revógase a delegación xenérica efectuada a favor de Miriam Bermúdez García, áreas de obras, infraestructuras e mantemento no medio rural, parques e xardíns, cemiterio, mobilidade, accesibilidade e medio ambiente. Revógase a delegación xenérica efectuada a favor de doña Iria Cotelo, áreas de emprego, promoción económica, comercio e mercados, a favor de revogar a delegación xenérica efectuada a favor de don Juan Ramón Martínez Castro, áreas de medio rural, saneamento e abastecemento de auga, sector forestal e mantemento de espazos e zonas verdes, e a delegación xenérica a favor de don Jesús Fernández Fernández, áreas de economía e facenda, mar, participación cidadá, conservatorio, deportes e centros socioculturais. Revógase a delegación xenérica a favor de Lara Fernández Fernández Noriega, áreas de servicios culturais e dinamización cultural, muller e igualdade. E revógase a delegación especial efectuada de doña Catalina Fernández Méndez, dirección e xestión das actuacións e trámites vinculados aos servicios de benestar social, inclusión e cohesión social. Revógase a delegación especial efectuada a favor de doña Andrea Ríos Rodríguez, dirección e xestión das actuacións e trámites vinculados aos centros de educación infantil, primaria, secundaria, bacharelato e ciclos formativos deste termo municipal. Revogar calquera outra delegación xenérica ou especial que se teña efectuado no presente mandato electoral. Esta revogación surtirá efectos desde o día seguinte á sinatura da presente resolución. No punto cuarto, os presentes acordos surtirán efectos dende o día seguinte á data desta resolución sen prexuízo da súa publicación no Boletín Oficial da provincia. E será notificada persoalmente aos concelleiros e concelleiras. No sexto desta resolución darase conta ao pleno na primeira sesión que se celebre. Dación de conta da liquidación do orzamento 2024. Ten a palabra o teniente alcalde Martín Vale Cobo. Buenas de novo. Antes de empezar a miña intervención, gustaríame mostrar a nosa solidaridade ca Casa Armadora de Celeiro, de Sito Canoura, Mar, Cristina e Juan. Perderon un barco, Pico Tres Mares, nun naufraxio, e creo que merecen o noso apoio e a nosa consideración. Felicitarnos porque non houbera ningunha vítima do naufraxio, pero sí que a pérdida desa unidade productiva pois vai ocasionar problemas que esperamos que solventen como teñen habituado coa súa pelea, a súa lucha pola súa empresa. Paso a falar do cerre do ano 2004, que é a primeira acción de goberno que temos que defender en pleno. Viñamos dun ano 23, donde a gestión do equipo de goberno nos había presentado un desfase de presuposto de aproximadamente un millón de euros. Sigue esta línea o desfase presupuestario, xa que nun ejercicio no que nos ingresos por parte do Estado foron máis altos do que suele ser normal Nunha cantidad de 650.000 euros. A información que temos a día de hoxe, o desfase do ano 2024 se aproxima a unha cifra de 800.000 euros, correspondente a un remanente de tesorería negativo, a unha caixa negativa de 219.000 euros, subvencións concedidas no 2023-24 por 132.000 euros que están pendientes de pago, facturas que van ir a reconocimiento extrajudicial por 427.000 e facturas que aparecen ahora de vengadas en conceptos do ano 2024 por 38.000 euros polo momento. Eso foi un montante total de 816.815 euros de desfase. As novedades deste ano é o remanente de tesorería negativo e as subvencións cobradas polo Concello mediante un convenio coa Diputación e non pagadas por diferentes motivos ás asociacións. As facturas a reconocimiento extrajudicial e os contratos verbales xa son un clásico do goberno progresista PSOE máis Bloque. Esta situación lastra aún máis a delicada situación ca que iniciamos este novo proxecto. Xa está. Partido Socialista. No, eso é. Ah, vale, perdón. Lo que es no tener la costumbre. Pasamos al punto cuarto, rogos e preguntas. Xa che dixen. Xa falaremos. Hay uno del Partido Socialista. Préstamo de megafonía á plataforma, entiendo que será megafonía, no, megafónica, no? A plataforma sanitaria da Mariña. Do Jesús Fernández Fernández, portavoz e concelleiro do Grupo Municipal do Partido Socialista, ao amparo do establecido no reglamento, no ROM, expón, por parte da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Mariña, solicitouse en tempo forma a cesión dunha megafonía. Bueno, estoy leyendo yo, Suso, queres ler tú? Queres que lo lea? Aquí dirixo o pleno. Tira, tira, tira. Sabe. Tira, tira. Eu xa como estaba feita a ler. Boa tarde a todos e a todas. Por parte da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Mariña, solicitouse en tempo e forma a cesión dunha megafonía e dunha tarima para desenvolver o acto da convocatoria de manifestación en defensa da sanidade na Mariña a celebrar o día 23 de marzo do ano 25, o sea, o domingo pasado. A anterior alcaldesa Doña María Loureiro García, despois de analizar dita solicitude, asinou a correspondiente providencia autorizando o uso do citado material solicitado. Uns días máis tarde, despois da toma de posesión do novo equipo de goberno do Partido Popular, nos comunican da plataforma que as chamaran do Concello para dicirlles que non se lles podería prestar dito material, o que nos parece unha falta total de consideración xa que estaba autorizado o seu uso. Ante este asunto, este feito, rogamos á alcaldesa unha explicación pola negativa do préstamo de dito material a dita plataforma. Gracias. A explicación é que estaba en tempo, pero non en forma. O sea, non estaba en forma. Non estaba firmado nada. Ah, no. Vale. Este concello, xa falaste, sí? No, aínda non acabei. Ah, vale, veña. Digo, a nós nos dicen que está a providencia feita, con lo cual entendemos que faltaría enviar ya ao solicitante. Ou, en este caso, ao xefe de obras. Entendo eu, non sei. Remataches. Igual cambiaron ahora os funcionamientos, non sei. Remataches, sí? Vale. Ten présa, eh? Oh. Este concello, para a solicitude de espazos e préstamos de material, ten isto, que non puxo o Partido Popular, puxo o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. Absolutamente todas as asociacións deste concello ten que cumplir relixiosamente con este documento. E se non, non se lle dá nin se lle cede o material. Estamos falando xa siquera das asociacións que pertencen ao concello. Estaba en tempo, pero non en forma. E si todas as asociacións que son do propio concello teñen que cumprir, entendo que as que veñen de fóra tamén. E máis sendo como era un domingo, porque certo é que todo isto fíxose precisamente para que todo funcionario do concello non tuvese que facer horas extraordinarias e tampouco en festivos nin en domingos. Estamos falando dun domingo que había que estar e levar o material expresamente a un lugar. É facer a un funcionario municipal, ou dous, os que foran, que era levar as plataformas a ese espazo. Entón, todo o que non vale para as asociacións deste concello, dos veciños e veciñas deste concello, tampouco vale para o resto. Poido? Non, xa está. Vale. Moi ben. Contestado. Vale. Algo máis? Nada máis? Señor rogo oral, discúlpeme, Vale. se se me permite. No, Vaise pero dar a coincidencia porque... Ah, queres facelo ti agora? Vale. Teño un rogo oral. Sí, ahora 25 rogos orales. A ver, de un en un, veña. Un Partido Socialista, María ou Lara? Eu. Boa tarde a todas e a todos. La Biblioteca Pública de Viveiro dispone de una amplia colección de libros y recursos didácticos para el uso, la lectura, la consulta y el disfrute de todos los ciudadanos y ciudadanas. Dispone también de un espacio para la lectura de la prensa escrita y de revistas de divulgación con diferentes contenidos. Hemos sido conocedores de que el actual equipo de gobierno ha decidido cancelar la suscripción al periódico El País y a la revista Saber Vivir. Dado que las bibliotecas públicas son espacios que deben ser plurales, garantizar y preservar el acceso a todo tipo de información, conocimiento y cultura que el usuario desee, entendemos que este tipo de acciones responden más a un ejercicio de censura que a un acto democrático. Si dicha cancelación no obedece a motivos ideológicos, sino a un criterio económico, recordamos que el coste anual a estas suscripciones no debería de representar un obstáculo significativo para asegurar el acceso libre y plural a la información. En lugar de cancelar la suscripción de dicho periódico con el que quizás puedan tener discrepancias ideológicas, proponemos cabeceras más afines al Partido Popular y así implementar los recursos. La FESABI, que es la federación que agrupa asociaciones y colegios profesionales en el ámbito de la biblioteconomía y la documentación, ya viene alertando hace tiempo de este tipo de acciones y considera que dichas operaciones o acciones de censura activa y militante son un ataque abierto a la libertad de expresión y de pensamiento, así como de acceso a la cultura. Derechos fundamentales que emanan de la Constitución, así como del ordenamiento más global, como la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Por eso, rogamos a la alcaldesa y a su equipo de gobierno que modifiquen dicha decisión. Si se quiere mejorar el servicio, siempre es mejor sumar que restar. Y yo le contesto, es usted muy mal pensada. Tan mal pensada que lo que ha hecho este equipo de gobierno, y en concreto la concejal de Cultura, se le ha dirigido al espacio que usted ha dicho que era plural. No había tal pluralidad, solamente había efectivamente los que usted había puesto. ¿Vale? Entonces, como no era plural, optamos por una cosa, y es dejar única y exclusivamente los que se leen y que los ha escogido precisamente los funcionarios municipales. Funcionarios, no gobierno. ¿Cuál se lee? ¿Cuál no se lee? Vale, pues estos que no se leen, evidentemente lo que no se lee, seguir pagándolo es una tontería. Pero si hubiese existido esa pluralidad, hubiese habido más de los que usted está mencionando ahí. La pluralidad no existía. Y el saber vivir, hombre, por ejemplo, ¿no? Entre ellos, también no se lo achacará al Partido Popular. Yo no lo he leído nunca, ¿eh? Vamos, no sería. No, en el ruego oral no. Ahora estoy contestando yo. Vale. Ahora no, claro, exacto. Ahora no. Pero la pluralidad, efectivamente, no existía. Pero no obstante, insisto, ha sido una decisión del propio personal funcionario de la biblioteca que nos ha dicho cuál se leía y cuál no se leía. Y los que no se leían, lo lógico y natural es velar por la economía del concello y dejar de traerlos, porque cierto es que tenemos muchas necesidades gracias a todos ustedes. Ah, podo falar. No, no puedo. Ah, no puedo. Mariluz, en un ruego no puedo contestar. No hay debate. En un oral no. No, vaino consultar, non é así. No. Ay. Alguno máis? Si, eu teño un rogo oral, pero a señora secretaria está buscando unha resposta. Podemos ir adelantando mientras buscas, Mariluz. Miriam. Non sei se está de acordo a concelleira. Perdón. Bueno, pois nada, dáse coincidencia de que o noso rogo oral tamén ten que ver co préstamo do material á Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública da Mariña, e o certo é que tendo en conta a súa resposta, hai que ter en conta que a solicitude que fixo a plataforma fíxose con un mes de antelación, o 26 de febreiro, polo tanto, si que cumple tempo. A megafonía, a pregunta é, estaba utilizándose ese día? Seguramente non, estaría libre, o sea, non se quixo prestar. E por outra banda, si era necesario que fose personal, pois olle, non se pode prestar a plataforma, pois porque requírese de máis persoal e de medios, pero a megafonía pois sí que se puido ter prestado. A cuestión é, van a ser igual de rigurosos de aquí en diante con todas as asociacións? Porque faremos un seguimento, evidentemente. O certo é que se o material estaba libre, estaba pedido con un mes de antelación, estaba concedido polo anterior equipo de goberno, parece que non había ningún motivo para facer esa cancelación, non? Facer ese impedimento de celebración con medios apropiados a esta manifestación que, por certo, foi masiva. Polo tanto, si o pediron con un mes, si puídose prestar a megafonía, non se estaba utilizando, puídose ter prestado. Foi máis unha cuestión de vontade que de falta de medios. Ou non foi así? Eu creo que xa contestei, eh? Non? Si, dixen que se fixo en tempo, pero non en forma. E a que fixo esta forma, que acabo de amosar hai un pouco, foi o Bloque Nacionalista Galego. E o que puxo estas normas de deixar unha semana antes hai que pedilo, e de hai que devolvelo, había que estar cos taboleiros na casa, si pides 20 taboleiros dunha semana antes, a ver onde os metes, na habitación. Eso foi o Bloque Nacionalista Galego. Entón, a que estamos a contar aquí? Que estamos a contar? Xa está contestado. Temos intervención, Mariluz, ou non? Replica, veña. Sí, dice. Te deja. Gracias, señora De nada. alcaldesa. De nada, señora concejala. Yo creo que la educación es la base de cualquier actividad que se haga en la vida. Puedes querer maquillar de decisión de los funcionarios una decisión política. Los funcionarios que tenemos, que son maravillosos en la Biblioteca Pública Municipal de Viveiro, fueron cambiados hace muy poquito tiempo, con lo cual estadísticamente no tienen esos datos por ahora porque llevan trabajando menos de 3 meses. Una estadística para decidir quitar una suscripción nada más aterrizar me parece bastante precipitada porque aparte de los meses del año, nosotros tenemos meses estivales que se duplica, se triplica la asistencia a nuestra biblioteca pública. Quieres maquillar de buena praxis lo que es censura. Igual que con la megafonía de la manifestación de la sanidad. La única censura que hay aquí fue la que se celebró el día 7, ¿no? Si no recuerdo mal. Esa es la moción de censura y hay que aprender a ser gobierno y hay que aprender a ser oposición. Entonces yo les invito que aprendan de ahora en adelante a ser oposición. ¿Algo más? Pues buenas noches. No, perdón, falta a miña réplica, Ah, por favor. falta Miriam también, minuto. Venga, va, Miriam. Sí. Ben, si, como dice vostede, o único motivo polo que se denega que era que lles faltaba ese documento, entendemos que habendo vontade tamén se lle pode dar unha chamada e comunicarlle, non, a plataforma pois, que cubran ese documento, ese trámite burocrático que falta para poder facerlles ese préstamo. Creemos que habendo vontade eso podería terse solventado. E, en todo caso, cando se lle chamou á plataforma para comunicarlles que se lles denegaba o préstamo do material, non se lles deu ningunha explicación. Parece que O mínimo non sería pois dalo, dicir, miren, non se lles presta pois porque non teñen a documentación, pero é que non se lles deu absolutamente ningún argumento. E o certo é que ben a merecen, como calquera asociación, sexa esta ou calquera outra en particular, pois se se lles vai a denegar e non van a contar con ela, pedida de un mes con antelación, cando contaban con ese recurso, pois, home, unha explicación podería térselles dado. E como repito, se houbera vontade, sería posible. Podería informárselles, terían cuberto a documentación, se non podían levárllela, pois poderían vir a buscala, pero en todo caso o material poderíase ter prestado. Grazas. La misma explicación que le ha dado usted a todos los que han solicitado material y no se les ha, y se les ha denegado. Non é certo. Pero bueno. Nada más. Mariluz. Listo. Vale, pues buenas noches a todos y a todas y hasta el próximo pleno.